con algunhas crianzas. Hai algún cartaz por aí que pon que hoxe actúan as regueifeiras tímidas. Depois cambiámoslo para as regueifeiras de Torreira. Non somos xente tímida, non somos Pinto de Herbón ni Luis Carucho. Entón, a idea é mostrarnos un pouco como pode ser a regueifa e, sobre todo, motivar aos rapaces e rapazas, os nenos e as nenas, para que vayan aprendendo a coller o ritmo e a rima. Coller o ritmo. Vale, nenos, nenas, mirad unha cousa. Vos, gusta vos cantar? Sí. Sabedes cantar isto? A ver. Lailola, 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 Lailola. aquí estamos todas xuntos na semente da torreira. Hoxe non é media festa, hoxe é festa inteira. Ai Lola, la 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 lo, ai Lola, la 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 la. Estades en primeira liña, é unha pena que non